Moi boas alumniños e alumniñas. A ver, que non me vexo. Estou aquí. Ai, Dios mío. Perdón. Aquí aparezo de novo. A ver, volvo aquí. Moi ben. Bueno, moi boas a todas e a todos. Pois un día máis aquí en Ludi Virtual, pois na clase de Ciencias Sociais. Na última clase, pois recordade que estivemos falando do Neolítico, dese momento tan importante da historia onde, bueno, pois nos atopamos que o ser humano comeza a vivir en pequenos poboados, en pequenos povos, comeza a ser sedentario, é dicir, que xa vive nun lugar fixo, e logo, pois pouco a pouco, vai controlando a agricultura e gandería. Bueno, de feito, ainda podedes ver aquí, no? Que teño eses apuntiños, verdad? Moi ben, isto falábamos que era fai 10.000 anos. Bueno, todo o que dimos ata agora, estamos a falar da prehistoria. Prehistoria, antes da historia. Porque a historia, amigos míos e amigas mías, considérase que comeza a partir da aparición da escritura, onde as persoas pois, comezan a transmitir os seus coñecementos por escrito. E onde sucede isto? Bueno, pois por eso teño este mapiña aquí. Mirad, aquí está España, creo que se ve o punteiro. Bueno, pois a historia comeza a primeira gran civilización que tivo a escritura é na actual Irak, pero daquela chamábase Mesopotamia, vale? Bueno, a historia que comeza aquí fai 5.000 anos, a historia comeza fai 5.000 anos, é dicir, aparecen os primeiros documentos escritos fai 5.000 anos nesta zona, no actual Irak, antes chamada Mesopotamia. Bueno, primeiro vamos a coñecer un poquinho entón de Mesopotamia e logo vos conto un poquinho que é isto da historia, vale? Imos coñecelo. Hoy vamos a conocer una de las primeras y más importantes civilizaciones de la humanidad. Hoy vamos a conocer Mesopotamia. La palabra Mesopotamia, en griego, significa entre dos ríos. Y a esta civilización se le llamó así por eso, porque estaba situada entre los ríos Tigris y Éufrates. En esas fértiles tierras surgieron 4.000 años antes de Cristo las primeras ciudades-estado de la humanidad, siendo las más conocidas Ur, Uruk y Lagash. Estas primeras ciudades-estado eran independientes unas de las otras. Para protegerse, estaban rodeadas de una gran muralla, y en el centro de la ciudad construían el Zigurat, un templo donde vivían los sacerdotes, y desde donde controlaban el comercio, las cosechas y los impuestos. El sacerdote supremo tenía el poder político y religioso de la ciudad. En estas ciudades se extendían campos de cultivos, atravesados por canales de riego que aprovechaban el agua de los ríos. Con ella regaban los cultivos y daban de beber a los animales. La mayoría de los habitantes eran agricultores y pastores, aunque también había artesanos que vendían sus productos en los mercados. Con tanto bienestar, las ciudades fueron creciendo y los conflictos entre ellas por la propiedad de las tierras empezaron. Estas guerras hicieron que surgieran jefes militares, que poco a poco se convirtieron en monarcas, en reyes. Entre los años 3000 y 1000 a.C., las tierras de Mesopotamia fueron dominadas por diversos pueblos o ciudades. El primero fue el reino de Akkad, luego el imperio babilónico, después el imperio asirio y por último el imperio persa. Ya hemos conocido un poco de la historia de Mesopotamia, pero ¿sabéis por qué ha sido tan importante esta civilización para la humanidad? Pues por varias razones. La primera es porque fue Mesopotamia donde hacia el año 3500 a.C. surgió la escritura.
Al principio lo hacían con sencillos dibujos, llamados pictogramas. Aquí podéis ver varios. Con el paso del tiempo, esos dibujos se fueron simplificando y se fueron convirtiendo en signos, que es lo que conocemos como escritura cuneiforme. Esta escritura, como podéis ver en las imágenes, se realizaba con un punzón de madera sobre tablillas de arcilla. Otra de las grandes aportaciones de Mesopotamia fue su arte. En arquitectura crearon el arco y la bóveda, con los que consiguieron construir templos y palacios magníficos. Para decorar las paredes y las puertas de esos templos utilizaron relieves como este, donde el rey asirio Asurbanipal está cazando leones. Por cierto, y antes de despedirme, ¿sabéis qué país es hoy en día Mesopotamia? Pues es Irak. Aquí podéis verlo. Pois sí, Irak, o que vos amosaba eu aquí. Aquí está. O actual Irak, entre dous ríos moi importantes, o Tigris e Éufrates, naceu esta gran primeira civilización que nos amosa o comezo da escritura. Importantísimo. Bueno, a partir desta aparición, evidentemente, pois algo que consideramos desde fai un tempo, desde a aparición da escritura, consideramos varias etapas. Aquí imos tratar hoxe a Idade Antigua, vale? Pois coas primeiras grandes civilizacións. Que cambios hai respecto ao Neolítico? Hombre, pois vos mesmos fixedes un traballo moi bonito onde me explicabades nunha historia ou nun relato ou simplemente me contades como funcionaba unha aldea e veíamos que había poucas persoas, cada quen coa súa función, verdad? E demais, non? Uns cultivaban patacas, me poñíades, outros pois eran gandeiros, outros pois coa cerámica, pero nestas civilizacións, como vemos, xa son moito máis grande e as cidades son imensas. En Mesopotamia tamén, vale? Logo, xa hai un poder político establecido, hai eses reis que nos falaba o vídeo tamén, xa, que manexan un poder de moitísima xente, hai palacios, hai relixións organizadas. As relixións xa son moi poderosas tamén. E tamén xa comeza a haber clases sociais. Pois persoas que son máis ricas, que viven mellor, que teñen máis cousas, xente traballadora, pois xente que vive peor. Vale? Moi ben, poderíamos definilo así. Bueno, pois entón temos a Idade Antigua, que imos ver hoxe, logo iremos Idade Media, Idade Moderna e Idade Contemporánea, que xa sería onde vivimos nós. Vale? Na Idade Contemporánea. Pero bueno, pouco a pouco, de momento na Idade Antiga. Moi ben. Quen escribe a historia? Pois os historiadores, pois nos van amosando. E ter as cousiñas por escrito é fundamental para realmente coñecer o que sucedeu. Pensade que antes de que estivesen as cousas escritas, pois coñecemos moi pouco realmente. Podemos buscar restos arqueolóxicos, por ruínas, e nos facemos unha idea, non, de como podía ser. Pero a partir de que quedan escritos, pois xa podemos ir investigando, pois como eran as cousas e entender o mundo moito mellor. E deso encárganse os historiadores. E coñecendo a historia tamén nos permite non repetir erros que se cometeron para o futuro, vale? Coñecer a historia é fundamental. E o que intento, pois, nestas clases é ir organizándose un poquinho como vai pasando o tempo e como vai crecendo toda esta civilización humana, vale? Como digo, hoxe estamos en Mesopotamia e tamén, pois, ímonos ir, pois, a un sitio maravilloso que seguro que vos gusta tanto como a mí, voy a quitar un poquinho de volumen que senón isto é un rollo, que Exipto, claro, pois Exipto sempre creo que está máis presente, quizáis, non? Que Mesopotamia, e todo o mundo ten presente por estas increíbles pirámides que servían pois para enterrar aos faraóns, que os faraóns en Exipto eran como os reyes, pero máis aló, porque tamén eran como un deus. Os habitantes de Exipto os consideraban como a deuses. E fixeron, pois, grandísimas obras, aquí nas pirámides, pois era onde enterraban os faraóns.
Os faraóns ao mellor dedicaban a súa vida, evidentemente non eran eles que traballaban, non? As pirámides, ás veces se di, hai, bueno, pues historiadores que din que as pirámides as facían escravos, e en cambio hai outros, hai unha tendencia un poquinho máis nova, que en cambio dicían que eran traballadores contratados, cando non había, cando non era tempo de cosechas, sabedes? Pois Exipto evidentemente foi unha gran civilización. Exipto sigue sendo un país que sigue existindo, vale? Que sigue existindo, pero evidentemente estamos falando do Antigo Exipto. E no Antigo Exipto tamén nace a partir dun río, o río Nilo neste caso, vale? O río Nilo. E no río Nilo, pois, evidentemente, pois, por que nacen as primeiras grandes civilizacións cerca dun río? Pois, home, evidentemente, pois, porque para o ser humano é fundamental, non? O que é a auga potable, e atopaban a partir de aí, vale? Vale, vamos a poner un poquinho de novo isto, por aquí, isto non, aquí. Monumentos increíbles, alucinantes, a pirámide máis grande que se atopa no mundo está en Exipto. Pero, curiosamente, a segunda pirámide máis alta do mundo, en cambio, está en México, moi cerquiño da capital, de Cidade de México, que tiven eu oportunidade de estar ali. Pero, evidentemente, que pertence a outra cultura, non a Exipta, porque outras culturas tamén fixeron pirámides. Neste caso, eran, bueno, os mexicans ou os aztecas, vale? Que tamén facían moitísimas pirámides, ou, por exemplo, os maias, que tamén en América facían preciosas pirámides que logo tamén vos ensinarei, vale? Moi ben. Imos falar un poquinho, entón, imos ver un pequeno vídeo tamén que nos fala un poquinho de Exipto, de como surdiu. Estou convencido de que seguro que sabedes algo máis, non? De Exipto que de Mesopotamia. Aquí estamos vendo, bueno, ruínas que se poden agora mesmo ainda visitar de Exipto, no Valle dos Reyes, o sea, ten que ser unha visita. Eu non tive a oportunidade, de verdade, de estar en Exipto, pero ten que ser alucinante. Aquí estamos dentro, mira, estábamos dentro aí dunha pirámide. Nas pirámides, as persoas, os emperadores, pois deixaban un montón de cousas coas que vivían. As cousas que máis lle gustaban, a deixaban tamén cando se enterraban cos mortos, as súas pertenencias, porque eles pensaban que despois de morrer había outra vida, e que todas esas pertenencias, pois, que as poderían levar a outra vida. Pois sí, bastante increíble, pero sí. Bueno, imos coñecer un pouquiño do Antigo Exipto. Como podéis ver en las imágenes, hoy vamos a hablar de pirámides, momias y faraones. Hoy vamos a viajar al Antiguo Egipto. Egipto es un país que hoy en día todavía existe, situado en la parte noreste de África. Pero lo que llamamos Antiguo Egipto era una civilización que empezó hace más de 5.000 años y que duró aproximadamente 3.000. El origen del Antiguo Egipto comienza con el faraón Narmer, también conocido como el Rey Escorpión, que en el año 3200 a.C. fundó este país a orillas del Nilo. El Nilo es el río más grande de África y era lo más importante que había para los antiguos egipcios, ya que dependían de su agua para poder vivir. En sus orillas desarrollaron toda su civilización y en ellas crecieron todas sus ciudades. El Nilo era tan importante porque Egipto es un país rodeado de desierto y solamente en sus orillas se podían cultivar alimentos. Pero no solo se utilizaba para la agricultura, el río también servía para pescar y cazar, y también lo utilizaban como una gran carretera por la que transportaban en sus barcas mercancías, alimentos o grandes bloques de piedra para sus construcciones. Por todo esto, el Nilo era considerado un dios. De hecho, los antiguos egipcios tenían cientos de dioses. Algunos tenían cuerpo de persona y cabeza de animal, como la diosa Bastet, que tenía cabeza de leona, o el dios Anubis, que tenía cabeza de chacal.
Aunque el más importante de todos fue Ra, el dios del sol, que tenía cabeza de halcón. Los faraones eran los reyes en el antiguo Egipto. En 3000 años de historia hubo muchísimos faraones, pero el más famoso fue Tutankamón. Los antiguos egipcios creían en la vida después de la muerte y por eso eran enterrados con muchas de sus cosas, muebles, jarrones, ropas e incluso comida. Creían que así las podrían usar en la otra vida. Los faraones, al ser los más poderosos, querían tener las mejores tumbas y lo consiguieron. Estas impresionantes pirámides fueron construidas como tumbas para los faraones. En su interior hay túneles, cámaras y pasadizos secretos. Cuando morían, los cuerpos de los faraones y de algunos nobles eran momificados para conservarlos después de la muerte. Esas son las famosas momias. Las momias se metían en sarcófagos, ataúdes lujosos que estaban cubiertos de bonitos dibujos y jeroglíficos. Los jeroglíficos eran las misteriosas escrituras egipcias. El significado de los jeroglíficos fue un misterio durante milenios. Pero hoy, gracias al trabajo de muchos arqueólogos, sabemos traducirlos y podemos entender parte de lo que dicen. Fixadevos un momentiño nas primeiras formas que había de escribir, que xa vimos aí no mundo mesopotámico que eran pictogramas, non? Eran debuxos. E a partir deses debuxos, pois pouco a pouco vos vai evolucionando tamén o mundo da escritura. Vale? Moi ben. La verdad es que todo lo que rodea al antiguo Egipto me parece fascinante. Ya sabéis que conocer el pasado nos permite entender el presente y mejorar el futuro. Adiós amigos, hasta el próximo vídeo. Bueno, moi ben. Bueno, pois teño que decir de Egipto que a ver, espera un momentiño, que temos aquí, que como dicía antes, tamén está a pirámide máis alta do mundo, que é a pirámide de Keops, que ten unha altura duns 146 metros, máis ou menos, que ten, vale? E logo, tamén, que, mira, no mundo antigo, resulta que se consideraban que había algúns lugares increíbles, alucinantes, e chamaron as 7 maravillas do mundo. E sobre esas 7 maravillas do mundo antigo, quero que me fagades actividade para o vindeiro día, para o venres, vale? Quero que me busquedes cales eran e cales eran as súas características, vale? E respecto a esas 7 maravillas, resulta que no ano 2007 fixos unha gran votación a nivel mundial de cales considerar as actuais 7 maravillas que podemos atopar no mundo, vale? E foron as seguintes que vos vou ensinar agora, vale? As consideradas as actuais 7 maravillas modernas do mundo. Bueno, aquí está Chichén Itzá, en la península de Yucatán, en México, como vemos, é unha pirámide maya, que son ben bonitas e diferentes, ¿no? ¿Verdad? Bueno, creo que o podedes ver. Se me parto tamén. Aquí casi que mellor, non? Moi ben. Logo atopamos o Gran Coliseo Romano, que tamén pertence á Idade Antigua, vale? O Imperio Romano en Roma, é unha maravilla. Aquí dentro, os grandes loitas de gladiadores, cosas increíbles. Quen investigue sobre o Coliseo Romano, es que pasou de todo aí dentro. E como digo, se pode visitar. E o principio, por certo, o Coliseo Romano, este tipo de construcción seguro que a moitos vos sona, porque os actuais estadios de fútbol, pois non queda, están baseados, ao fin e ao cabo, en este tipo de anfiteatros tan brutais, vale? No Coliseo, este caso é o Coliseo Romano, lugar maravilloso, Roma, onde ainda podemos atopar moitísimas cousas do Imperio Romano. A terceira maravilla, imos ver por aquí, aquí está o Cristo de Río de Janeiro, en Brasil. Xa que temos tamén alumniñas brasileiras, pois aquí o temos, inmenso. Bueno, está seguro que sabedes cal é, non? A Gran Muralla China.
porque China é outro grandísimo imperio que leva máis de 4.000 anos, ese imperio impresionante, e ten unha gran muralla de miles de kilómetros, alucinante, sen dúbida. Oi, isto é unha gozada. Aquí sí que tiven eu oportunidade de estar, pertence ao mundo inca, é dicir, as grandes civilizacións que máis coñecemos que houbo en América foron a maya, a inca e a azteca. Bueno, pois isto pertence á cultura inca, é o Machu Picchu. Está en Perú, e solamente podo dicir que eu cando viaxei aí ao Machu Picchu, bueno, e a máis un montón de ruínas, que tamén é un valle repleto de cidades, Ollantaytambo, un montón delas, bueno, un montón de cidades maravillosas, solamente podo dicir que é impresionante. Tiñan un coñecemento arquitectónico impresionante. Si que lle pasou, a ver un momentiño. Bueno, volvín porque volveuse loco o meu can, non sei por qué, a verdade, estaba tan pancho, comezou a ladrar aí, creo que suitache de todo, non? Pero bueno, está ben, non sei, debe de ter unha pesadilla ou algo. Bueno, pois os incas tiñan un coñecemento arquitectónico alucinante. Mirades, creo que estades vendo o punteiro. Nesta zona, cando vas paseando por aquí te escoitan perfectamente, porque tiñan un tipo de construcción que permitía ao son ir rebotando e que desde outros lugares se poderan comunicar. Tamén, si leva tantos centos de anos que pervive o Machu Picchu, e tamén porque tiñan un tipo de construcción antisísmicas. Había moitos terremotos aquí, e en cambio sobreviviron as construccións sobreviviron a eles porque eran, como digo, grandísimos arquitectos, vale? Bueno, isto é un dos lugares que máis me apetecería coñecer do mundo. Aquí estivo, pois, non sei se recordes a Raquel, a limpiadora. Bueno, leva un aniño e medio sin estar no colexio, que agora están Rosa e Laura, pero, pois, Raquel, a limpiadora, estivo aquí, en Petra, Jordania. E como vemos tamén, é toda unha construcción dentro dunha montaña de rocha. Ten que ser alucinante. A mí apetece moito. E, a verdade, que curioso isto, non? Pero es que eu soñei que estive en Petra, hai un tempo, e chamou a atención, porque non estive, pero soñei. E con amigo Petra, que lujo, bueno. E logo aquí está Taj Mahal, que podemos atopar na India, e a Acrópolis de Atenas, vale? E xa está, porque isto xa non son. Isto sí que xa non son. Un momentiño. Aí va, moi ben. E o Taj Mahal na India, sí, señor. Bueno, pois nenos e nenas, quero que fagades un traballiño. E o exercicio é moi sinxelo. Falarme, como dicía, das 7 maravillas antiguas que o mundo antigo consideraba. Vos van sorprender moitas delas, e se non me equivoco das 7, solamente queda unha, aínda que se poda ver, e das outras 7, pois solamente por documentos que nos quedan, vale? Pero ídesme facer unha pequena investigación sobre elas. E dicídeme tamén cal é a vosa favorita, por favor, vale? Bueno, aquí seguimos desde Ludi Virtual nas clases de historia que estamos dando. Espero que estades moi ben e de verdade estades facendo bo traballo. Enhorabuena, de verdade, vale? Estades facendo moi ben. Unha aperta moi forte, compañeiriños. Ata logo.